Queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, estamos aquí na Fraga 1, Bosque de Ribeira, máis ben aquí o carón do río Cereixo. En esta fraga, neste bosquecillo todo de abeleiras, un bosquecillo de abeleiras moi, moi, moi espeso. E aquí sobre a follase que temos no chan, xa, de carballos, de amieiros, por suposto, de abeleiras, atopámonos cun exemplar de cogumelo, Innum repandum, que é tamén coñecido como pie de cordero, lingua de vaca ou lingua de gato. Lingua de gato, esta parte de abaixo, en vez de tener as típicas esponxas como o boletal ou láminas como outros cogumelos, pois ten como estas papilas gustativas que son ter as linguas dos gatos, que lle podemos ver. É un cogumelo moi apreciado gastronómicamente, dunha calidade culinaria moi, moi, moi apreciada. E bueno, aquí temos neste bosquecillo xa no mes de xaneiro, cumprido o outono, e aínda con estes cogumelos magníficos, cogumelos como é o Innum repandum, pé de cordeiro, lingua de gato, lingua de vaca, aquí, que a Senda do Moucho, aprendendo un pouquiño máis do noso entorno.